Boas amigos, benvidos a un novo capítulo de Dentalk. Son o Dr. Simón Pardiñas, especialista en cirurxía oral, periodoncia e implantoloxía. Hoxe vamos falar das causas da hipersensibilidade nos dentes e dos seus posibles tratamentos. A hipersensibilidade dental caracterízase e defínese como unha dor ou molestia dos dentes ante un estímulo, ben de contacto, cambio de temperatura ou pola natureza química da sustancia que estamos a comer. A molestia dura un determinado momento e logo desaparece ata o próximo estímulo que esperta a dor. A sensibilidade dental afecta a un de cada sete persoas, sobre todo a mulleres. A dor adoita aparecer en situacións cotiás e é máis frecuente en algunhas estacións como outono e inverno. Nos dentes sans existe unha capa que protexe a coroa chamada esmalte. Igualmente, debaixo das xenxivas, existe outra capa que protexe a raíz do dente chamada cemento. A súa vez, debaixo do esmalte e do cemento está a dentina, unha última capa menos densa que as dúas anteriores e que contén túbulos microscópicos, que son uns pequenos tubos, ocos ou canles. Cando a dentina perde a cuberta protectora do esmalte ou cemento ou as xenxivas se retraen deixando parte da raíz exposta, estes túbulos permiten que a calor e o frío ou os alimentos ácidos ou pegañentos cheguen aos nervios e células dentro do dente, xerando a mencionada sensibilidade dental. A sensibilidade dental ven orixinada por unha erosión do esmalte ou do cemento. Esta erosión, a súa vez, pode ser provocada por moi diversos motivos. O consumo de bebidas ácidas como o viño ou a auga carbonatada ou de alimentos que conteñen ácidos como as froitas ácidas, aperitivos con vinagre, lambetadas, etc. Tamén frecuente que nalgúns nadadores padezan este problema polo contacto frecuente con auga con cloro. En estreita relación co punto anterior está a carie dental, unha enfermidade infecciosa provocada por unhas bacterias que existen na boca e que poden chegar a desgastar ata a dentina coas súas consecuencias. Algúnas medicacións poden xerar sensibilidade dental como os tratamentos prolongados con aspirina ou vitamina C. Tamén sofren de sensibilidade as persoas que padecen hernia de hiato con regurxitación e vómitos. Lavarse os dentes cun exceso de presión, con demasiada frecuencia ou cunha escova moi dura pode orixinar un desgaste no esmalte. Rilar os dentes durante a noite ou apretalos excesivamente ao longo do día termina provocando un importante desgaste do esmalte que pode derivar en sensibilidade dental. Calquera desgaste ou fractura nos dentes, independentemente da orixe do mesmo, pode acarrexar sensibilidade dental. O mesmo ocorre cos empastes en mal estado. A inflamación do tecido xenxival provocado pola enfermidade das xenxivas pode provocar que a raíz do dente quede exposta xerando a súa vez a sensibilidade nos dentes. Un estado avanzado de recesión de enxivas pode facer que a raíz quede exposta coas súas consecuencias de sensibilidade dental. A pesar do incómodo que poida resultar, a sensibilidade dental ten solución, aínda que o tipo de tratamento dependerá de que está causando. As pastas de dentes desensibilizantes conteñen compostos que axudan a bloquear a transmisión da sensación dolorosa desde a superficie do dente ata o nervio. Polo xeral, require varias aplicacións antes de que se reduza a sensibilidade. O xel de flúor é unha técnica que se realiza na clínica dental e que fortalece o esmalte dental, reducindo así a transmisión de estímulos. A coroa, obturacións ou incrustacións serven para corrixir un defecto, carie ou fractura que tamén pode xerar sensibilidades. Se unha perda de tecido das enxivas provoca unha exposición da raíz, este enxerto de enxiva protexerás e reducirá a sensibilidade dental. Se a sensibilidade dental é grave e persistente e non pode ser tratada por outros medios, o seu dentista pode recomendarlle a endodoncia para solventar o problema. Como vimos anteriormente, a alimentación é unha das principais causas de sensibilidade dental, por o que levar unha dieta axeitada pode axudar neste sentido. Modificando algúns produtos da nosa dieta, poderemos apreciar como diminúe a hipersensibilidade dental. Limite o consumo de alimentos e bebidas que erosionen o seu esmalte. Incremente o consumo de alimentos ricos en oxalato, como son os plátanos ou as espinacas. Incorpore na súa dieta produtos lácteos con alto contido en calcio, como leite ou o queixo. Evite os extremos de líquidos moi fríos ou moi quentes. Evite tamén os alimentos con alto contido en azúcar. Se vos gostou este vídeo,
non vos olvidedes de suscribiros a nosa canle e podedes deixar todas as vosas dúbidas nos comentarios dos vídeos. Moitas grazas.